As últimas declaracións do alcalde de Vigo, Abel Caballero, en relación á candidatura conxunta de CIES Illas Atlánticas como Patrimonio da Humanidade da UNESCO, non sentaron ben en Ribeira. O alcalde Manuel Ruiz, en nome do goberno, afírmase na súa postura para que a Xunta de Galicia se manteña na intención de solicitar esa declaración para todas as illas que integran o Parque Nacional. O rexedor ribeirense lamenta a postura insolidaria do alcalde de Vigo, posto que sen cuestionar a singularidade propia das illas CIES, unha singularidade que mesmo motivou de feito que o seu topónimo figure de forma expresa no título da candidatura, entende que o resto de illas e arquipélagos do parque posúen tamén uns valores propios que xustifican por sí mesmos a súa inclusión. Neste senso, a potencialidade e valor global que reúne a candidatura conxunta das Illas Atlánticas é moi superior a unha candidatura única das CIES, e valores medioambientais como os que acredita Sálvora non atopan, segundo el, parangón no resto do Parque Nacional. Por esta razón, Ruiz solicita unha rectificación por parte do rexedor vigués e que non inclúa nas súas pelexas coa Xunta posturas ilóxicas e irrespetuosas con outros concellos, como as que está mantendo. Diferentes incorporacións de